Benvidos a todos e a todas. Benvidos a un novo episodio de Joe Power and Leisure. Hoxe imos falar dun tema que nos afecta diariamente e directamente, como é o medio ambiente e o cambio climático. Imos comentar como vivimos nós esta realidade como xente nova, que problemas vemos máis preocupantes e tamén que papel teñen os gobernos, as empresas e incluso nós no día a día. E todo isto a partir da sesión que tivemos sobre políticas ambientais europeas, sustentabilidade e transición verde, así que empezamos. Cando escoitades falar da crise climática, sentídela como algo próximo ou afastado? Eu antes vía o máis como algo do futuro, pero agora xa non. Entre as ondas de calor, os incendios ou os cambios no tempo, nótase moitísimo máis. Totalmente. Ademais, en Galicia sempre pensamos que aquí non pasaban certas cousas, pero agora xa vemos secas, incendios e cambios no clima bastante raros. E pensades que os problemas ambientais afectan máis a xente nova? Eu creo que sí, porque somos nós que amamos vivir esas consecuencias durante moito tempo da nosa vida. Claro, as decisións que se toman agora van a afectar directamente ao noso futuro laboral, económico e incluso á saúde. E crees que a mocidade está máis concienciada ca antes? Sí, aínda que tamén hai moita información en redes e ás veces é difícil saber que facer realmente. Polo menos hai máis debate e interese que fai uns anos. E que problema ambiental vos preocupa máis persoalmente? A contaminación e o exceso de plástico. A min, os incendios forestais que queiman moitas hectáreas durante todos os veráns. Eu diría o cambio climático en xeral e como pode afectar a vida diaria. Como credes que o cambio climático afecta xa na nosa vida diaria? As temperaturas extremas nótanse moitísimo, hai veráns que son insoportables. Tamén cambia a forma de consumir auga ou enerxía. Cada vez hai máis preocupación pola seca. Credes que en Galicia vense consecuencias claras? Sí, sobre todo os incendios e os cambios nas costas. Tamén a biodiversidade, hai especies que están desaparecendo ou cambiando de hábitat. E en España? Eu creo que xa é evidente, non é algo teórico. E ademais non afecta igual a todo o mundo. Claro, hai zonas e persoas máis vulnerables, especialmente as que teñen menos recursos. Coñecíades os obxectivos climáticos da Unión Europea antes desta sesión? Moi por encima, pero non con tanto detalle. Eu sabía algo do Pacto Verde Europeo, pero pouco máis. Credes que os obxectivos de neutralidade climática son realistas? Difíciles, pero necesarios. Exacto, igual non se consegue todo perfectamente, pero hai que intentalo. E que medidas teñen máis impacto? As que afectan ás empresas ou ás persoas? As empresas, porque contaminan moitísimo máis. Pero tamén os hábitos individuais contan. Aínda que ás veces parece que toda a responsabilidade cae nos consumidores. A vos parecevos preocupante a situación da auga? Moito, antes non se falaba tanto diso, aquí. E moitas veces a contaminación ven da industria ou da agricultura intensiva. Vos coñecíades a Rede Natura 2000? Escoitara falar dela, pero non sabía a importancia que ten en Galicia. Hai espazos naturais moi valiosos que ás veces non están suficientemente protexidos. Hai demasiados plásticos dun só uso no día a día. Sí, completamente. Mesmo cando queres evitalos é moi complicado. As normas actuais están ben, pero deberían ser máis estritas. E é fácil manter hábitos sostibles sendo xente nova? Non sempre, porque ás veces é máis sostible, pero tamén é máis caro. Exacto, moitas veces depende da situación económica. Sentidevos responsables dos vosos hábitos? Un pouco sí, pero tamén é un problema estrutural da sociedade. A transición ás renovables é unha oportunidade ou un problema? Eu véxoa como unha oportunidade. Aínda que tamén ten inconvenientes como o impacto de algúns parques eólicos. Pero un sistema baseado en renovables parece máis sostible a longo prazo. E tamén pode crear emprego para a xente nova. Sobre todo en Galicia, porque hai moitos recursos naturais. Pensabades que as empresas cumpren realmente as normas ambientais? Algúnas sí, pero outras só fan publicidade verde. O chamado greenwashing. E é xusto trasladar o custo ambiental aos consumidores? Non completamente. Por iso fan falta regulacións e sancións económicas. É un papel máis forte dos gobernos fronte ás grandes empresas contaminantes. Estamos suficientemente informados sobre os impactos ambientais? Eu creo que non.
Faltanos a educación ambiental máis práctica. Debería ter máis peso nos estudos. Porque as decisións ambientais de hoxe condicionan totalmente o noso futuro. E ás veces parece que non somos conscientes diso ata que vemos as consecuencias. Que idea desta sesión vos fixo reflexionar máis? O impacto real que xa está tendo o cambio climático. E como as decisións políticas europeas influen máis do que pensábamos nós. Pensades que a xente nova pode influir realmente? Sí, especialmente a través da presión social e do consumo responsable. E tamén participando máis nas decisións políticas. E que pequeno cambio realista poderíades facer no voso día a día? Reducir máis o plástico. Consumir de forma máis responsable, por exemplo. E usar máis transporte sostible. Para rematar, que mensaxe lle enviaríades ás persoas que toman decisións ambientais? Que pensen máis no futuro e non só no beneficio inmediato ou propio. Porque o medio ambiente non é un problema de futuro, xa é unha realidade. E ata aquí o episodio de hoxe. Grazas por escoitarnos. Ata a próxima.